Pues estamos con Javier Moro Un en salto de fe, Radio Pepeo. Voz. ¿Qué tal, chicos? ¿Contentos? Contentísimos de teneros aquí porque al fin y al cabo, menos mal que salimos nosotros porque la que habla, que es la que tiene que salir, no quiere. Ahora sí, ahora sí. Bueno, pues encantados de teneros aquí porque vamos a hablar de lo que más nos gusta aquí en Radio Voz, de cultura, de música, de poesía, en fin, de todo lo que organizáis vosotros. ¡Qué caray! Bueno, pues vamos allá cuando tú nos digas, maestro. Vamos a ello, preparados. Venga, Felices. adelante. Ahí vamos. Ahí vamos. Vamos a Radio Voz. Bueno, vou ser moi pedante, porque estamos presentando tamén versos para namorar. Estamos cerca da data e nos vamos a facer un evento pois, que, bueno, entre outras cousas vai falar desos versos. Entón, se falamos de amor, se falamos de romanticismo, se falamos de imaginación etérea, entón temos que falar de Marina Sánchez. Marina Sánchez é todo eso que dixeches ti, é dicir, é unha gran dinamizadora cultural, é unha maravillosa poeta, é unha... bueno, eu decía outro día de Armando González que probablemente se Armando González vivira no Renacemento, pois sería un deses grandes xenios do Renacemento, sería pois unha persoa que ocupa todas as artes. Bueno, pois se Marina vivira no Renacemento, pois probablemente fora tamén a muller do Renacemento, porque ela é capaz de compor un poema, escribir un artigo para a región ou para outro periódico en un momento dado, dirixir un canal maravilloso como o que ten en YouTube, donde nos trae información da cultura día a día, e ao mesmo tempo, pois, e non menos importante, é a musa de nós, a xente do redor. E ademais é moi amiga e quero-a moito, é a miña compañeira en todas as andanzas culturales nas que nos embarcamos os dous. Moitas veces non sabemos nin onde sacamos o tempo, pero co amor é así, consigue facer esas cousas. Bos días. Bueno, eu non sei que decirvos, pero amor, efectivamente, é isto, non? Poesía eres ti, como decía, poesía eres tú, el amor es isto tamén. Moitísimas gracias por as vosas palabras, amigos, pero xa sabedes que non se fai nada se non se ten o público maravilloso que temos sempre. Entón, eso é o que vale. Pero agora, pois parece que esta sociedade e esta pandemia nos levou a unha serie de medios audiovisuales e nos limitou o contacto humano. Pois que queremos facer con isto? E con todas as actividades que nos vimos facendo, que, como ben diste, son presenciais, para que a xente chegues, abrace. Decía Marina antes que temos un gran público. É certo que temos un gran público, pero eu non só diría que temos un gran público, é que os vou a bautizar ahora mismo. Son a Confederación dos Abrazos. En todas as nosas reunións, Sí. o abrazo, a tenrura, o estar uns xunto aos outros, é o leitmotiv, é dicir, é o movimento cultural dos abrazos. É un movimento cultural dos abrazos. E Entonces, precisase máis que nunca, sí, señor, estou de acordo. Hai moita xente que necesita ser abrazada, a pesar de que esteamos nunha sociedade, pero hai moita soedade, e tamén hai moito meter para dentro o que queremos decir. Entón, a veces, non sei se estás de acordo, Abelino, pero o noso movimento permite que a xente se demostre, se presente, se ofreza con liberdade todo iso que leva dentro do corazón. Entón, sí que efectivamente é pois, unha declaración de amor en cada momento, e tamén, se alguén quere declararse alí, en vivo e en directo, pois mira, xa ten o espazo, non? Vamos, que iba a ser relacionada co 14 de febreiro, co Día do Amor. Pero, como hai unhos fíos do destino que se van xuntando e que se van achegando, pois achegáronse esos fíos do destino para que esa portada sexa tamén do amor. Ese é un simbolismo do amor. Que casualidades máis bonitas hai aquí na xente do redor, Javier. O noso público con eso dos fíos do destino, Sí, se cadra xa se está... Eu penso que aí xa hai moito dato, moito dato. Moi inteligente. Abelino, unha pregunta, repite. Digo, que queres que repita? Digo, se repite a autora. Se repite a autora. Perdón. Non repite. É nova? É nova. É a primeira vez que fai unha portada, non? Si é unha artista
iba a decir consagrada é moi feo, é unha artista tamén multifacética que tamén desarrolla pintura, desarrolla creacións artísticas Quen será? e tamén escribe moi ben. Quen Así será? que será, Quen será, será? Quen será? Certo, Marina, por Sí. certo, vamos a aproveitar, xa que Sí. Xavier é tan generoso e nos deixa estes minutos Sí. para decir que ti o día 6, antes, Sí, tes unha é presentación certo, no Liceo. se queredes estar os 2 días, se queredes empezar o xoves, o día 6, temos unha De poesía, presentación de poesía de Pecado Mortal de Yolanda López, ali estaremos Teresa de Besa e eu presentando o acto e acompañando a artista, e así tedes o día 6 que é xoves, despois vides ao Pontevella que é o venres, e ali eu penso que lle vou facer unhas preguntas a Cupido, eu vou directamente Sí, falar con fala ese con home el. que está un tanto despistado, nunha chinca, como decimos na miña terra, non está apuntando ben. Que está pasando con tanta confusión nestes dardos que nos lanza, A ver ese Cupidiño. Ao mellor as gafas, Javier, por vai a ser eso, que haberá que graduala.